Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Maricha quedaba na casa, cuidaba de todo, se iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Porque 30 anos non son nada, como podería dicilo tango, a liberdade é unha moza louzá. Seguen vivos e ben expelidos os protagonistas dos tempos do medo abafante e do silencio obrigado. O lóstrego da súa memoria, aínda viva, pode servir para facernos ver nun lúcido instante que o exercicio diario, o doa a doa dos nosos dereitos como cidadáns, nin é de sempre, nin foi un agasallo, senón o froito dun esforzo, ás veces calado pero sempre vivo e sostido, das xeracións que marchan mesmo diante nosa. Españoles, una vez más me dirijo a vosotros para deciros que la economía nacional de nuestro país, las sequías y no sé qué otras muchas burradas que decía, no digo burradas porque lo mismo no lo llevan por ladrón que lo llevan por tronera. La propaganda política consistía en que a cualquier sitio que fueras, por ejemplo, en el ejército, al principio, cuando se rompían filas, había que decir Franco. Y después todos los discursos que se oían, pues eran discursos de estos, del amanecer de las estrellas, de un mundo que nos trae patria, justicia y pan, y todas esas cosas que se decían y que se dicen siempre. ¿Por qué presumes de patriota si no tienes un hijo flecha? Iso era moi frecuente. Tiñas que arrimarte a un destes dous grupos. Ou arrimarte ao Opus Dei, que sacou moitísima xente de catedráticos, ou arrimarte ao movimento, a falange. E logo xa a asfixia de ter por todas partes o que lle chamaban o ausente, que era Primo de Rivera, o fillo, José Antonio Primo de Rivera. En todos os lugares públicos estaba a súa efixe en negro, profundo negro, e logo despois a de Franco, tamén. Eles exaltaron os 25 anos da chamada paz, a paz dos cementerios, a paz do silencio, a paz de quen era incapaz de sobrepoñerse a unha situación porque, xa digo, terminabas na cadea. Estábamos xa bastante afeitas a vivir con este rollo clandestino, a entender entre liñas, a averiguar o que estaba medio oculto, a escribir tamén daquela maneira, non? Nese intre entre os anos 40 e 50, estamos a falar da posición máis dura do réxime franquista. Tiña os medios de comunicación que contaban daquela, estaban sempre bombardeándoche, non? Empezando xa polo Nodo, non? Te ibas ao cine e te encontraba con noticiero español, Nodo. Yo me acuerdo estar viendo el Nodo y ponerme de pie para saludar en alto, con la mano en alto. No yo, mi novia, mi otra novia o la de turno. Todos nos levantábamos para saludar así. Puden saber que tiña unha ficha na comisaría. Unha cantidad de parvadas falaban ali, de que se estiveran en tal sitio que non estuven. O sea, incrementaron, simplemente porque eles tiñan que decir que o fillo de fulano de tal, que era un roxo, andaba en actividades. Tiñan que dar un parte, digamos, e inflaban aquela... Porque, volvo a repetir, que cando vin aquela ficha, dixeron a mitad, cando menos a mitad, non é certo. Doa, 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 doa.
si había vida política interna, pero do resto non había nada. Había o cacique de turno do ayuntamiento e nada, afirmar aquí e nada máis. Vida política ninguna. E falar de política, falábamos en determinados espacios, xa digo, privados, a casa de fulano, a casa de mengano, un bar nos arredores da cidade, pero era simplemente unha postura nostálxica. Falar deso, nada. Non se lle ocurriría a nadie a falar mal de Franco depois de estar 6 horas esperando que chegara o señor, por exemplo. Entendíamos que había unha asfixia que incluso era dolorosa para quen tiña un familiar, xa digo, na cadea ou no exilio. Aquelo era cuestión de sobrevivir. Había vida política nas lareiras. De noite. Ojo, que non estuera ninguén na porta. Os cines era un lugar en donde, claro, a falta de luz, a oportunidade que, salvo que tiveras ao lado algún individuo do réxime, non? Pero houbo momentos, sobre todo, cando a película o mellor estaba no mellor momento, nunca faltaba alguén que decía, por exemplo, eso, viva a República, co cual empezaba a conmocionar. Recordo, por exemplo, chego un día cun lote de papéis e vou a unha oficina principal dunha entidade financiera. E como había moita xente, era fácil coller os papeles e vos deixando nas mesas onde a xente andaba escribindo ali, pois para acadar cartos ou que fora, non? Preguntábanlle algunhas, decíanlle, don Ramón, e como eran os roxos? E meu pai, que algunhas veces tiña así un pouco de sentido do humor, decíalle, pois que non lle vas a decir a naide, pois eranche casi como a nosotros. E unha destas, poñoas diante dunha ventanilla, porque a xente tamén iba a ventanilla, e puxenos así ao lado. E de repente vexo que o rapaz que está dentro, pum, a cara, de medo, e me dixo, sáquese dai, me cago no demo, sáquese dai. Era un militante do Partido Comunista, pero eu non o conocía, claro. A primeira vez que eu vin que a vin e a vivín a vida política, tuven que marchar ao estranxeiro e foi no Brasil no ano 53. Ten que ser por unha razón, porque non pon o pescozo para que yo corten, se non é por unha razón moi forte. Pode ser hambre, pero pode ser tamén hambre de ideas. Aí donde xa os candidatos se expresaban libremente, donde eu lle vin a luz á democracia por primeira vez. En Francia, cando nós chegamos, claro, oíamos falar a todos o que era. Nós vamos dunha ditadura e non sabíamos o que era. Entonces, cando chegou o momento de que aquí se pudo votar, para min foi unha alegría. Doa, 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 costureira, doa, outra mañá na leira, doa, doa, e doa, doa. O primeiro país que en Europa concedeulle o voto femenino, é dicir, os dereitos políticos a muller, foron os da República Española. E como eso, tantos outros avances en dereitos políticos, en dereitos laborais, en todo tipo de desenrolo do que é a visión cosmopolita de un ciudadano. Durante a dictadura a muller non tiña papel ningún na política, non? O que conseguiu Clara Campoamor no ano 31 na República Española, xusto o comezo da República Española, que foi extraordinario, conseguir o voto, a posibilidade das mulleres de votar. Unha das cousas, igualar o home a muller en dereitos. E un deles era a capacidade política de intervir na polis. Acórdome cando empezou a República, que a miña nai quiso votar para a República, porque dixo, teño 2 fillos, teño 3 fillos e teñen que ir ao frente a 1003 anos, que eran 3 anos,
Entón dicían que os que votaran para a República e que a República que se triunfara, que só era un ano de mili. Entón as nais votaban moitas casi para iso, para que os fillos non lle foran a 1003 anos, era moito. Eu teño estado na mesa varias veces. Agora era unha mesa... Iso non era votar. Iso, por exemplo, pues, íbamos uns amigos pa ali e xogábamos a partida, era o que facíamos. As eleccións do referéndum, por exemplo, cando foi o referéndum, eu creo que foi da lei de sucesión. Nada, ali poñíase o 100% de votantes, todos 99% que sí e 1% que non, acabouse. A xente quería que votaba, pero non votaba. Iso era totalmente nulo. Cando foi do referéndum, pois dicíase, non? Non sei, polas tabernas así, en lugares así, máis ou menos sempre mirando para atrás, sempre se desconfiaba, nunca se podía falar libremente, non? Sempre había que mirar a ver quen estaba ali, quen che escoitaba, quen estaba atendendo. E dicían o chiste que dicían, por exemplo, sabete como se di referéndum en chino? ¿No? Pois dice, en chino dice, chan, chu, yon. Tú a quen votas? E logo, voto a quen me dá a miña gana. Eu dicíalle, votolle a sí mesma, votolle a Dios, porque Dios é socialista. Non sei se...